O xoguete quero para un neno ou para unha nena. Deixa esa moneca, que é para nenas. Como vas a xogar o fútbol se é de nenos? Saca iso. Non ves que é rosa? É de nenas. É de nenas. É de nenas. Así non xogamos. Non xogues co meu futuro. Quero xogar hoxe co que quero ser mañá. Imaginar non ten xénero. Quero xogar sen fronteiras. Sen regras que nos coarten. Sen prexuízos. Quero aprender xogando e percorrer o mundo. Nos queremos xogar. Cambiemos as regras do xogo. Non merques xoguetes que axuden a construir un muro de prexuízos. Este Nadal, xoguetes sen estereotipos de xénero. A Deputación de Pontevedra comprometida coa igualdade, a diversidade e a non violencia.